Ola, chamámonos Celia e Claudia e hoxe imos contarvos a conclusión a que chegamos despois de facerlle unha entrevista ás nosas avoas sobre a situación do galego ao longo da súa vida ata agora. Estas son as preguntas. Coas respostas das nosas avoas entendemos mellor a súa situación de cando eran pequenas, xa que tiñan presentes nas súas vidas pois tanto o galego como o castelán. O galego pois os tiña máis presente na súa familia, na rúa, na vila, e logo o castelán pois cando ían ao médico ou cando tamén en temas de administración, e logo está pois o tema da educación, xa que na educación pois se falaba máis castelán para que así pois aprendesen este idioma pois novo para eles, xa que estaban acostumados a falar galego, pero logo pois o galego pois non se falaba tanto pois neste ámbito. Logo tamén está a prohibición, xa que pois coñecemos que nese momento pois estaba a dictadura de Franco e que pois existía pois a prohibición de galego, xa que se quería que pois empregasen o castelán en temas máis serios e que fose como máis importante, pero as nosas avoas pois non o viviron como tal a situación de que se lles prohibise o galego, xa que ao vivir en pequenas vilas e aldeas, pois non tiveron a ninguén que pois non lles permitise falar a súa lingua de sempre. Vale, logo tanto a miña avoa como a de Seila emigraron a Francia durante algúns anos da ditadura. En concreto, na década dos 60, voltaron a España a miña tras a ditadura e a de Seila un pouco antes. As dúas, cando regresaron a Galicia, notaron un cambio, xa que pois, por exemplo, na rúa ou nos espazos públicos xa non se empregaba tanto o galego, non unha cousa exagerada, pero sí que se empregaba un pouco máis o castelán, pero que sí que a partir de aí un punto a favor que tivo o galego é que comenzaron a implementarse leis que permitiron que hoxe en día pois estea o galego como unha materia nas escolas. Ademais, ambas consideran que a ditadura pois puido ter unha certa influencia na perda do galego no uso cotián, xa que a xente, como pois sí que en parte tiñan medo por falar galego durante a ditadura, pois acostumáronse a falar máis castelán. Logo lle preguntamos ás nosas avoas cal era a súa opinión en canto a que a mocidade pois falase castelán. As dúas opinan de que calquera pode falar o que queira e de que pois sí que é verdade que lle gusta que as súas netas pois falen galego e que consideran que pois importante de que o aprendamos, pero de que se queremos falar castelán pois que tamén está ben. Logo tamén está a valoración que se ten sobre esta lingua, xa que agora mesmo está moito máis valorada no ámbito da educación, xa que pois temos, como dixo Claudia, temos unha materia de galego, cal pois non se tiña antes, e tamén está pois valorado tamén en temas de leis e así. Pero logo pois anteriormente estaba moito máis valorado no tema pois de falalo, de empregalo pois no día a día, na rúa, cos teus amigos ou coa tua familia. Logo tamén estaría pois os programas, xa que ambas avoas pois pensan que nos programas pois está ben que haxa tanto en galego como en castelán, pero por exemplo a miña avoa considera que xa que somos de Galiza, pois temos a nosa lingua propia, que debería haber pois máis programas ou de radio, de televisión nos que se falase galego para así pois darlle a importancia que se merece como lingua propia que é nosa. Vale, logo tamén unha pregunta que lle fixemos foi que se sinten máis cómodas falando galego, bueno, se senten máis cómodas falando galego nas aldeas ou na cidade. Ambas opinaron que se senten moito máis cómodas falando galego pois nas aldeas, xa que pois é onde aprenderon a falar esta lingua, é onde está pois a súa familia, e que toda a xente dali pois fala esta lingua, pero en cambio nas cidades pois non moita xente o fala, ademais cando vas ao supermercado ou así, pois o que a xente pois tes que falarle en castelán, porque hai moita xente que non entende o galego, polo tanto pois é normal que sintanse pois moito máis cómodas falando pois na aldea, na vila galego, porque ademais pois na cidade pois é moito máis común
pois o que dicía ao principio, empregalo pois no médico, pois nos temas administrativos e similares. Vale, en conclusión, chegamos, fixemos unha reflexión, Seila e máis eu falando, creemos que o galego tivo un amplo proceso de normalización, que a día de hoxe pois sí que se seguen implementando novas leis que foron as que permitiron o galego como unha materia, pero que sí que obviamente foise perdendo ao longo do tempo, en parte pois pola urbanización, xa que moita xente das aldeas migrou ás cidades. Entón, como nas cidades falábase castelán, pois deixaron de falar galego para falar castelán. Ademais, con todo isto, xurdiron varios prexuizos con respecto ao galego. Pois, por exemplo, un deles é que considerase unha lingua inútil, xa que nas cidades podemos vivir perfectamente sen empregar o galego, e dicir, como dixo Seila, podes ir ao supermercado, ir a mercar o pan, ir a facer calquera cousa, e con que sepas falar castelán xa chega. Pero iso non é certo, xa que o galego, pois en parte está tamén a lusofonía, que sabendo galego, pois permítenos ter moitas máis oportunidades no ámbito internacional. Ademais, tras a ditadura, o galego considerase unha lingua marxinada, sendo o castelán o que ten moito máis prestixio. Pero, a conclusión a que chegamos é que cada un ten que sentirse libre de falar o que queira, pero temos que ser conscientes e ter, en parte, responsabilidade de que a lingua é unha parte da nosa cultura e temos que intentar mantela. Por iso, pois, é importante, como xa dixemos, pois, fomentala na educación, nos medios de comunicación, ou incluso intentar tamén falala pois no uso cotián, ou cos nosos avós, que están moi acostumados a falar galego. Que en conclusión, que a normalización non se basa solamente na materia de galego nas escolas, senón que tamén temos que usala na nosa vida.